Bueno, imos continuar coa segunda parte da mañá, na que... Non, porque ti continúas ahora. Ben, imos continuar coa segunda parte da mañá na que tócanos a Juan Monterroso, que, como vos decía ao principio, comigo fomos os coordinadores da mesa 3 do foro, que, como sabedes, chamase Patrimonio, Educación, Formación e Cidadanía. Como o resto, unha mesa bastante amplia, e eu vou a presentar a parte metodolóxica, é dicir, que fixemos para o desenvolvemento desta mesa e como o fixemos, e Juan vai a analizar a parte de conclusións, é dicir, un pouco que podemos extraer de todo o traballo realizado neste ano e medio. Antes diso, eu quería facer unha brevísima parada nesta imaxe, porque non comentamos nada o primeiro día, pero este logo que vedes aquí foi deseñado por Equinoccio, creo que tamén é importante decilo. Nos dimos o material, dixémoslle en que consistía o foro, que era, e elas, a partir de aí, deseñaron este logotipo, que en certo modo ten tamén moitos aspectos que ver con parte da nosa identidade. A min lembroume no primeiro momento a cerámica de Castro, de Sargadelos, etc., polas cores, etc. Vedes que ten 3 cores, cada un corresponde a unha das mesas. Bueno, non vamos a explicar aquí conceptualmente o logo, pero sí que quería deixar claro que tamén forma parte de todo este proceso que é este foro. Como decías ti antes, o tecido, o propio foro é tamén un traballo de tecido, non? Ben, e tamén quería facer unha mención ás persoas que formaron parte desta mesa, reiterar, de verdade, o noso agradecemento, porque foi un traballo moi intenso, foi un traballo moi seroso por parte das persoas que integrache desa mesa, altruísta, como ben sabemos, e con moitas horas de tempo de dedicación, e, polo tanto, creo que era importante recollelo. Xa comentei o primeiro día que as persoas que foron propostas e que aceptachedes estar aquí formades parte de todo o tecido de os distintos asentes que, de algún xeito, estades implicados na xestión patrimonial, e nesta mesa en concreto, en todo o que ten que ver con educación, con formación e con sociedade ou cidadanía. Inicialmente discutíamos esta mesa tiña que ser patrimonio, educación, formación e sociedade, pero por non solaparnos co nome do foro, decidimos finalmente que fora cidadanía. Ben, entón vou entrar, para non demorarme, na primeira parte. Ben, comentaba o primeiro día tamén que para min é importantísimo todo o que ten que ver coa metodoloxía e co desenvolvemento de procesos metodolóxicos. Por iso tamén pareceume moi interesante moitas das cousas que nos contabas pola mañán, porque ao final o resultado tamén ten que ver, os resultados que temos do que facemos teñen moito que ver con como deseñamos como facer as cousas, non? Entón, todo este proceso tivo unha primeira parte que foi a que levamos a cabo no ano parte de 2018 e 2019 deseñando como e que método de traballo facer ou aplicar a este foro, e despois a dinámica das mesas. Inicialmente tiñamos unha dinámica común para as 3 mesas, pero no momento en que arrancamos co foro, cada unha tomou o seu camiño, vale? Entón, todas chegamos, por exemplo, a estas fichas, pero cada unha desenvolve dun xeito distinto. E creo que tamén o resultado ten que ver un pouco con eso. Ben, decíavos que a presentación do foro foi o día 15 de novembro de 2019, coincidindo co Día de Patrimonio. Para nós era importante ir de Día de Patrimonio a Día de Patrimonio, non pudo ser, polo que xa sabemos, porque tivemos unha pandemia polo medio, pero sí que o 1 de decembro xa comenzamos
coa dinámica. Fixos unha presentación do foro e a partir de aí, o mes 1, a idea era preparar as temáticas e os materiais que, por unha parte, foron proporcionados pola coordinación, os materiais iniciais, pero tamén foron achegados desde vos mesmos, desde os e as membros que formades parte da mesa. Na xuntanza constitutiva da mesa explicouse a dinámica do foro e cal sería a dinámica da mesa. E aí empezou xa ese proceso de deseño. Creamos unha ferramenta corporativa desde o Consello da Cultura Galega, que foi a plataforma, que empregamos como ferramenta de traballo tanto para subir a documentación como de enlace entre todos nós, como para ir volcando os distintos documentos e traballos, tarefas, asignación de tarefas que íamos facendo. E, a partir de aí, estableceuse unha estrutura de traballo por tarefas. Digamos que, en función das discusións que tiñamos en cada mesa, decidíamos cal era a tarefa seguinte. Ben, a tarefa 1 foi a centralización de materiais nesta plataforma, como digo, achegados tanto por parte da coordinación como por parte dos membros e das membros da mesa, pediusevos que fixerades unha proposta de temas a tratar na mesa a partir da vosa experiencia e tamén do campo disciplinar do que viñades ou do campo experiencial, e fixemos unha primeira enquisa na que, se lembrades, vos trasladábamos, vos pedíamos que responderades a 3 preguntas. Considerades que en Galicia temos unha formación patrimonial axeitada e que melloraríades neste sentido? Cal é a potencialidade do movemento asociativo no patrimonio e como podemos reverter o traballo das asociacións na xestión patrimonial? E a terceira, cal crees que é o valor identitario do patrimonio para a sociedade galega é relevante ou se é relevante este valor ou ben é un constructo que desde os sectores académicos e culturais trasladamos á sociedade. Un pouco tamén do que falabas ti, Olalla, antes. Eran preguntas bastante complexas e, ademais, tivemos, creo que apenas mes e medio para respondelas, non? Entón, pedimos vos que responderedes, achegáchedes estas respostas e nós despois fixemos unha análise. Ben, tedes aquí unha imaxe da plataforma, era unha nube do Consello, no que tiñamos unha carpeta, un cartafol para a coordinación e 3, un para cada unha das mesas. Bueno, logo ten subcarpetas, etc. Pero, bueno, comentar eso, que tiñamos unha ferramenta de traballo que era esta. Ben, a tarefa 2.1 consistiu na análise dos resultados da tarefa 1, é dicir, desa enquisa. Vedes aquí un pouco unha síntese que fixemos analizando un pouco todos os datos da primeira pregunta, da segunda pregunta e da terceira pregunta. Bueno, pois, por exemplo, a situación da formación patrimonial para prácticamente todos vos era mala ou, en todo caso, mellorable. Vale, ninguén dixo temos unha situación estupenda da educación patrimonial en Galicia. Ben, se propuseron melloras, a potencialidade do asociacionismo para todo o mundo da mesa era moi alta ou é moi alta en Galicia e ten unha gran relevancia e despois, en canto ao valor identitario, as respostas xa eran máis heteroxéneas, non? Pois ou ben era dudosa ou ben era importante. Ben, tivemos unha segunda xuntanza que foi presencial, ata a terceira xuntanza todas foron presenciales, a partir de aí xa pasamos ao modelo virtual, pois, tendo en conta a situación. Pero quero resaltalo porque creo que, a pesar de todo, os resultados foron bastante bons. É dicir, a pesar de romper a dinámica e de ter que adaptar todo a unha nova estructura, que tamén supuso un esforzo, os resultados creo que son bastante aceptables. Ben, nesa segunda xuntanza presencial fixemos unha presentación dos resultados da enquisa e pedimosvos, tamén analizamos os temas que propuserades e distribuímos os temas por bloques temáticos e desenvolvemos os bloques 1 e 2. Foi para o que deu a primeira xuntanza. As xuntanzas eran normalmente unha tarde de 4 da tarde a 8 aproximadamente.
Vale, pero había todo un traballo previo e todo un traballo posterior fora destas xuntanzas. Ben, nesa xuntanza que vos digo, segunda, o que fixemos foi todas as vosas achegas artellalas neses 4 bloques temáticos. Un relativo a aspectos transversais que decidimos que tivera 3 ámbitos de actuación: valores patrimoniais, percepcións e representacións sociais do patrimonio e avaliación integral. Bueno, todos estes, a súa vez, tiñan diferentes subeixos dentro deles, non? Un segundo bloque temático sería a educación e a aprendizaxe ao longo da vida e dentro delas establecimos 3 ámbitos de actuación: educación obrigatoria, formación e profesionalización. E despois quedáronos outros 2 bloques nos que xuntamos as vosas propostas, que eran sociedade, cidadanía e dereitos culturais e comunicación, transferencia e innovación, que, se lembrades, non nos deu tempo a desenvolver nesa xuntanza, pero que sí desenvolvimos a través de distintos arquivos. Bueno, aquí vedes, por exemplo, esta imaxe que está extraída do documento, algúns dos diferentes puntos no que se dividían os ámbitos de actuación. No caso de valores patrimoniais, para vos era importante intentar definir os valores que a sociedade ten sobre o que é o seu patrimonio e os seus posibles usos, a identidade, vulnerabilidade, sostibilidade, diversidade e inclusión patrimonial, dimensiones valorativas que entran en xogo na relación patrimonio-sociedade, aprender a xestionar a pluralidade axiolóxica do patrimonio ou o concepto evolutivo de patrimonio. Vale, estes non vou a entrar en cada un porque non dá tempo, pero todo isto sí que de algún xeito plasmarémolo na guía. Vale? Ben, entón, a tarefa 2.2 consistiu, por outra parte, en desenvolver eses 2 bloques que non nos dera tempo nesa xuntanza. Pediusovos a cada membro da mesa que enviárades unha proposta de como se desenvolvería en ámbitos de actuación e un descriptor para cada un destes bloques temáticos. A súa vez, desenvolverose estes ámbitos respondendo a dous aspectos. Bueno, puxen 3, pero son 2. Que preguntas queríades resolver en cada ámbito de actuación e que cuestións queríades analizar en cada ámbito de actuación. A partir de aí, Juan e máis eu sistematizamos os resultados e na xuntanza presencial 3 presentamos estes resultados, discutímolos e establecemos unha proposta de traballo, que foi o que se desenvolveu na seguinte fase. Bueno, aquí tedes, por exemplo, no caso do ámbito de actuación 2, cultura de transferencia de coñecemento e innovación, pois para vos, unha vez sistematizado todo, as preguntas a resolver serían como fomentar a cultura de transferencia e entender o patrimonio como recurso social, e, a súa vez, as cuestións a analizar, pois eso, identificación e posta en común das distintas iniciativas que veñen promovéndose en Galicia alrededor da cultura digital, a identificación e revisión da transparencia e comunicación da ciencia existente tras decisións técnicas e reguladoras, e así sucesivamente. Ben, aínda tivemos unha terceira tarefa, que foi unha nova enquisa, na que vos preguntábamos 2 cousas. Que opinabades destas 3 ideas para propor o seu desenvolvemento ás administracións públicas ou organismos axeitados? Como 3 ideas, eran 3 ideas que surdiron alrededor da nosa análise, que era a creación dun observatorio patrimonial, a creación dun plan galego en educación patrimonial e a terceira pregunta era... xa non me lembro... Non era a formación profesional. Bueno, disculpade, pero esquecíme. Bueno, eran 3 preguntas, máis que 3 preguntas, 3 propostas que surdiron do noso traballo. Vos preguntábamos se considerades esas propostas aceitadas. E, en caso de non estar de acordo, que outras achegas poderíades facer. Perdón, a terceira sería esta: a realizar un análise do entorno xeral do sector patrimonial. Ben, e o mesmo, a mesma dinámica que sempre. Analizamos os resultados das vosas preguntas e presentámolos, neste caso xa virtualmente. E a tarefa 2.4
xa entraba na fase final que era os primeiros pasos para a elaboración deste borrador, no caso específico da Mesa 3. Ao mesmo tempo que nós íamos traballando nas mesas, como sabedes, a coordinación tamén tiña as súas reunións de traballo na que se analizaban de maneira conxunta a súa vez o que ia facendo cada mesa. Foi nestas xuntanzas da coordinación onde decidimos cal sería ou como sería o documento final e a súa estructura, e onde decidimos facer unha guía práctica seguindo o modelo, por exemplo, das guías que elaborou a UNESCO no contexto da COVID en relación á cultura. Trasladamos esta proposta a vos, como trasladamos vos esta proposta, e a partir de aí decidimos reorganizar estes 4 bloques en eixos temáticos xa específicos e en ámbitos de actuación, que é o que finalmente está neste borrador de guía. Fixemos unha asignación de ámbitos a cada membro da mesa, é dicir, pedímosvos a cada un de vos que elaborara ou desenvolvera un ámbito de actuación tendo en conta o diseño da ficha que a coordinación decidiu. E tamén xuntámosvos en grupos de traballo, é dicir, todos aquelas persoas que traballabades o tema da formación estabades dentro dun eixo, os que traballábamos os aspectos transversais máis conceptuais, por decirlo de alguna maneira, estábamos dentro de outro eixo e así sucesivamente. De xeito que desgranamos a mesa en 4 grupos de traballo. Ben, cada membro, como digo, elaboramos as fichas e entre os 3, ou no caso do eixo temático 4, entre 4 persoas, desenvolvéchedes de forma colexiada o descriptor do eixo temático e a partir de aí traballamos todos estes resultados conjuntamente dende a coordinación, é dicir, maquetamos, xuntamos, revisamos todos os materiais e conformamos este primeiro borrador de guía. Tivemos unha cuarta reunión xuntanza virtual na que presentamos este traballo. E agora topámonos aquí, que é dicir, na tarefa 3, que é facer isto público, e para eso necesitamos, por unha parte, montar os textos de maneira conxunta coas outras 2 mesas, revisar os textos, que estamos nese proceso todavía, porque queríamos incorporar tamén o que se diga nestas jornadas e, finalmente, facer unha mesa de traballo que é a que teremos pola tarde, na que xa debullemos todas estas propostas, fichas, eixos, etc., de maneira máis crítica e contando coa perspectiva de Olalla. E, basicamente, este foi o método de traballo. Un pouco resumido e, como digo, que presentaremos ou introduciremos nesta guía. E agora, douche a ti a palabra, Juan. Sí, tela aquí, espera. Deixo esta pechada e a túa esta. Bueno, moi bons días. Eu intentaré... Canto tempo teño? 15 minutos. Bueno, pois logo vou ir moi rápido para non estenderme, porque diríamos que as conclusións que poderíamos sacar desta mesa 3, vencellada coa patrimonio, educación, formación e cidadanía, son bastante amplios. Evidentemente, para presentar un pouco, diríamos que o primeiro eixo sobre o que se basaba a mesa era, evidentemente, o patrimonio e como poder establecer as relacións correspondentes entre patrimonio, por un lado, cultura, por outro, e, finalmente, identidade. Entendendo un pouco tamén algo que xa salía aquí, é dicir, trascender un pouco a realidade do obxecto, desmaterializar o patrimonio para chegar un pouco á materialización da identidade, da cultura, da comunidade do individuo.
Para facer iso, as preguntas que se nos plantexaban eran como debemos reconstruir a relación patrimonio-sociedade, asumindo de algún xeito que esa relación era un pouco bastarda, no senso de que está moi sometida aos momentos culturais e sociais que vivimos agora, sobre todo dende un punto de vista mercantil e legislativo, por que non converter a sociedade en unha forza en vez de vela como un atranco na xestión patrimonial, o que nos iba a levar directamente a través de eso ao que sería o papel da cidadanía, o papel da participación e, sobre todo, o papel das asociacións dentro da xestión patrimonial en xeral e como esos colectivos poden relacionarse, poden vencellarse ca propia organización. Consecuencia diso, o que aparecía eran toda unha serie de elementos que estarían aí inmersos, que eran a educación patrimonial, o patrimonio dentro das escolas, como un dos aspectos, a formación profesional e patrimonial dentro do sector, é dicir, non só formar a sociedade, sino formar aos axentes que directamente teñen que traballar sobre o patrimonio, e como podemos desenvolver unha formación patrimonial que non só sexa regrada, sino que tamén que este fora do ámbito educativo tradicional, que abra novas vías, plantexar as relacións patrimonio, identidade e valores patrimoniais, o que decíamos antes, como iso tamén importante, o papel da cidadanía dentro da xestión do patrimonio e esa idea de cidadanía e xestión da memoria compartida, que un pouco ven a enlazar con isto das comunidades patrimoniais das que estábamos falando agora. A estructura, a verdade, a partir do esquema que se desenvolveu, foi moi sinxela de sacar as conclusións. O eixo 1 era o patrimonio como medio de socialización, era o que nos plantexábamos, e a idea era unha idea central, o patrimonio é un campo de innovación social, eso está aceptado por todo o grupo de traballo, e dentro deso convértese en un campo de activación social e de aprendizaxe colectiva, de tal xeito que realmente vamos a ver aí esa rentabilidade que se comentaba antes, a través de dous aspectos. Por un lado, o proceso de inclusión de elementos, pero sobre todo inclusión de individuos, de persoas, e, evidentemente, esa inclusión vai a levar directamente á participación. Cada un deses bloques, ao final, vai a levar unha parte que son as necesidades, que realmente o importante da guía, despois de facer un análisis da situación, o que se propón é cales son as necesidades que se detectan dentro dese eixo que poden servir para artellar políticas e actuacións de cara a un futuro. Por exemplo, en este ámbito estaba a fomentar unha investigación de naturaleza sociolóxica e antropolóxica en torno ao patrimonio que sexa entendida máis alás das estructuras académicas, é dicir, romper esa idea un pouco dese constructo académico sobre o patrimonio que normalmente ven dado dende a universidade, e que por iso notamos tamén esa ruptura que existe entre a enseñanza primaria, a secundaria e o que chega despois á universidade, e creación de grupos de traballo, tanto de investigación como de aplicación de carácter multidisciplinar, múltiples vocais e, sobre todo, con un carácter eminentemente colaborativo e enfocar o traballo destes grupos como unha comunidade de aprendizaxe, é dicir, que as experiencias duns poderan acabar repercutindo, actuando dentro do que serían novas iniciativas dentro do espacio da cultura galega. Estaríamos justamente dentro do ámbito, perdón, porque van en desorden, que sería o valores, conceptos e dimensión do patrimonio dentro da sociedade actual. O segundo ámbito dentro deste apartado era o que se veña marcado por o patrimonio cultural como un produto que necesita recoñecer a independencia entre ben e servicio. Dito de outra forma, era plantexarse que pasaba cos produtos culturais, dado que o produto cultural é unha realidade totalmente diferente ao que é un ben cultural, inda que ambos comparten a realidade dese obxeto sobre o que se basa. Aí hai que entender que o produto cultural parte dunha actividade que evidentemente vai asociada ca xestión, e esa xestión, ao mesmo tempo, non se pode omitir do que é o mercado. Esta é a realidade na que nos entendemos que nos atopamos hoxe
en día. Isto levaría a analizar o que consideramos que é necesario, que sería fornecer unha cultura patrimonial clara e precisa, donde os valores foran o importante, na que os obxectos culturales se entendan dende unha perspectiva sociocultural e xeohistórica. É dicir, os obxectos e o que xestionamos vai afectar as persoas e a esas persoas dentro de un territorio. Chegar a partir de aí a crear unha verdadeira cultura de xestión cultural para o eido público e o eido privado, que superara de algún xeito ese sentido mercantil que en ese momento ten, e finalmente construir un tecido empresarial que de algún modo asumira estes principios, non? Que fora máis alá meramente do que é a rentabilidade económica. A idea forza neste caso sería a creación dunha conciencia patrimonial que permita visualizar o produto cultural como un instrumento mediador dentro do proceso de comprensión e apreciación do patrimonio e non como unha finalidade en si mesmo, non? É dicir, buscar un pouco que esa rentabilidade meramente económica o produto ten que repercutir en esas rentabilidades socioculturais que se comentaban antes. O terceiro ámbito neste primeiro eixo era analizar a percepción que a sociedade ten de como os xestores administrativos e políticos desenvolven a súa tarefa en materia de patrimonio. Daí iríamos a ese análisis que vai a tocar xa moi directamente ca mesa 1, que era a mesa de gobernanza, pero que eso tamén o temos que tener moi claro. Era unha mesa moi transversales en algúns puntos que se solapan con outros. Por iso, hai que partir de que é necesario facer un análisis da xestión patrimonial que se está a facer en este momento, ver en que punto está a participación social e a gobernanza participativa dentro deste modelo de xestión que temos agora e, sobre todo, como isto o poderíamos encaixar de cara á Axenda Cultural do 2030. É dicir, ver non só en que estamos, senón de cara ao que podemos ir. E as necesidades que se detectaban en este punto eran promover a investigación en materia de xestión patrimonial en Galicia como un elemento fundamental, análisis de casos centrados en diferentes patrimonios galegos, tanto con éxito como que foran falidos e que non foran recoñecidos pola sociedade, é dicir, aprender das boas prácticas, pero tamén sacar a lección das malas, que quizáis xa moito máis importante, non? Porque aprender dos éxitos sempre é máis doado, pero recoñecer os erros é difícil. Crear grupos de traballo que estén enfocados a desenvolver un plan de xestión integral. Isto vai a volver a aparecer en varios casos, é dicir, plantear a xestión do patrimonio como un feito integral, non como cuestións puramente puntuais de políticas administrativas e, sobre todo, dun modo sostible, e promover unha cultura de seguimento e xestión dos proxectos realizados. Aquí estaríamos justamente en este planteamento de avaliación social da xestión patrimonial. O eixo 2, que iba dedicado xa á adecuación e aprendizaxe ao longo da vida, encaixa perfectamente ca conferencia que estábamos escoitando esta mañán. Aí a idea sería que o patrimonio nas súas diferentes manifestacións constitúe un dos principais referentes no que se poden concretar as oportunidades dun aprendizaxe ao longo da vida. A idea é esa, a cultura do patrimonio apréndese dende pequeno, pero vaise a ter que ir fortalecendo, lóxicamente, como un complemento que desenvolva a nosa identidade. Por un lado, estaría valorar o que xa parecía para todos nós algo moi evidente, que era o papel que dentro desa ensinanza reglada ten a universidade como educación patrimonial, que parece que é en donde reside o lugar e quizáis non deba ser realmente o punto, senón que teríamos que ir a outros ámbitos. E o desenvolvemento desas necesidades é moitísimo máis amplo do que aparece aquí recollido. Eu só fixen unha pequena selección. A enumeración de elementos é moito maior e vai dende axustar as expectativas do tratamento da educación patrimonial ao sector da población a que vai dirixida, é dicir, que non podemos dar sempre a mesma información independentemente dos individuos, definir con claridade e dun xeito realista o que se espera deste ensino en relación coa educación patrimonial,
para que dese modo se vaya axustando, recoñecer a contribución que este ensino de educación patrimonial revirte á sociedade, e pensar que non é simplemente un complemento curricular máis, senón que ao final é un proceso onde se van creando individuos e identidades de individuos, asegurar a presencia do patrimonio cultural dentro dos desenvolvementos curriculares de carácter educativo a todos os niveis, un pouco o que se estaba comentando, crear esas redes de comunicación, neste caso entre centros educativos, unha dinámica que se detecta é que os proxectos se fan, pero se fan individualmente, desde centros, non teñen un reflexo na posibilidade de replicar a experiencia en outro centro, é un pouco un xogo de pequeñas sillas onde traballa a xente e, evidentemente, a clave de todo isto iría pola creación dun plan autonómico de educación patrimonial no caso galego e, sobre todo, un observatorio de educación patrimonial de Galicia, que encaixa perfectamente co que estábamos facendo. Ao mesmo tempo, estábamos buscando fomentar a participación do alumnado e crear vías de comunicación patrimonial dentro do eido escolar e da sociedade. A liña de forza en este apartado sería recoñecer e reforzar o impacto positivo da educación patrimonial a través do ensino reglado non universitario no alumnado, a sociedade e o patrimonio. Ese sería un pouco o papel que se estaba buscando. O eixo 2 tamén ese carácter de aprendizaxe sobre a vida iba a insistir na parte da formación en patrimonio como algo indispensable para a formación da cultura e en valores. Esa sería a idea a forza que en este caso buscaba desenvolver un instrumento de xestión integral da formación patrimonial, en este caso entendida xa como un continuo, esa idea ao longo da vida. Este sería o elemento fundamental. Investigar sobre a concepción que teñen sobre o patrimonio os formadores, algo que tamén se comentaba aquí, a necesidade non só de decir o que hai que ensinar, senón de vislumbrar como aquel que ten que formar, aqueles que teñen o instrumento, entenden ou poden aproximarse a formación de patrimonio e mellorar a oferta formativa para profesionais relacionados co patrimonio cultural. En este caso, non só para formadores, non só é formación para formadores, senón que se estaba pensando en formación tamén para xentes, para xestores, etc. Dese xeito, vemos que trascendemos a parte universitaria e se implementan programas, é necesario implementar programas conxuntos de educación e formación profesional, dándolle un carácter definido, desenvolver a figura e o programa de formación de formador en patrimonio. De novo, volve a xurdir a necesidade de esa creación dun plan galego en educación patrimonial e o investimento en educación e en formación en patrimonio o mesmo que en investigación. É dicir, moitas veces pesa moito máis o peso sobre a investigación, valórase máis, pero non hai a parte de transferencia desa investigación de cara ao que sería a sociedade, que se daría justamente a través da educación e a formación. Nese último apartado estaría a necesidade de clarificar cales son as sinais identitarias dos profesionais e da acción de sociocultural con intención de limitar os ámbitos profesionais, sobre todo con un sentido de evitar o intrusismo, de clarificar cal é o papel de cada un, de colaborar en vez de competir, que sería o importante. Eso supón identificar e poñer en valor os diferentes perfis académicos e profesionais que existen en todos os ámbitos do patrimonio, supón tamén comprometer as diferentes instancias públicas no recoñecemento e regulación deste que facer, que é outro problema importante neste momento. Hai unha falta evidente de regulación nesas líneas profesionais e desenvolver lóxicamente, unhas políticas culturales nas que esos roles de carácter socioprofesional e sociocultural podan estar perfectamente definidas. Cando podamos recoñecernos neso, o que teríamos feito sería justamente o seguinte: considerar que os saberes profesionais e as prácticas que se asocian aos mesmos trascenden a competencia técnica e meramente tecnolóxica, introducindo outros elementos que son necesarios: o coñecemento da naturaleza, de natureza humanística, social
e xurídica. É dicir, crear profesionais que, aceptando a súa especialización, no fondo teñan tamén unha visión amplia e aberta do que é o patrimonio cultural. Potenciar a interdisciplinariedade como reflexo desa actitud, o carácter transversal e o traballo en equipo, concretar as titulacións de acceso e de inserción socioprofesional, algo que en este momento está todavía moi en pañais. Pensemos que simplemente no caso dos grados universitarios non existen esas figuras, e incorporar e desenvolver, sobre todo implicar a aparición dun certo código deontolóxico de comportamento ético que teña que desenvolver nese contexto. A idea forza que o grupo de traballo propoñía era recoñecer e desenvolver nas súas múltiples identidades e responsabilidades o potencial cívico inherente á profesionalización da sociocultura, poñendo en énfase nos dereitos e deberes da cidadanía, das culturas e da democracia cultural. Con isto abordábamos, polo tanto, esa parte de carácter profesional. O eido 3 versaba sobre sociedade, cidadanía e dereitos culturais, e o centro básico vai a ser justamente a cidadanía. Facer da cidadanía unha ferramenta activa dentro que é a salvaguarda e interpretación dos bens patrimoniais, partendo da base de que hai que garantir o dereito ao patrimonio como algo que se exerce tanto a nivel individual como a nivel colectivo. Unha vez temos isto claro, situar o patrimonio dentro dos valores cívicos e, sobre todo, dentro do debate da sociedade, máis alá do que sería, sobre todo, simplemente o recoñecemento das marcas, que é no que nos movemos actualmente, dinamizar a implicación de carácter proactivo das comunidades e da cidadanía na toma de decisións, que ese vai a ser o punto fundamental deste bloque, porque xa nos leva directamente ao ámbito da gobernanza e da participación cidadá. Por iso, as necesidades que se teñen detectadas serían facer cambios na gobernanza para recoñecer os dereitos cívicos vinculados ao patrimonio, poñer en marcha modelos probados de boas prácticas, procurar a reflexión, o diálogo e o consenso como método de traballo nas intervencións, nos proxectos, pero sempre contando cada cidadanía, ca súa opinión e, sobre todo, ca súa información, aproveitar o potencial das novas tecnoloxías e esa actitude proactiva de participación nesa xestión integral do patrimonio, onde a cidadanía debería tomar as súas propias decisións e implicarse nese proceso de xestión. En este punto, a idea fundamental sería a participación efectiva e proactiva da sociedade e imprescindible para unha nova xestión dos bens culturais, para a súa comprensión como legado común e a súa emerxencia como referentes de futuro. O ámbito 2 vai inserirse directamente no papel que teñen as asociacións, e hai que asumir que é necesario recoñecer que as asociacións e os colectivos asociados co patrimonio son a primeira línea de defensa. O grupo é o que convive directamente con ese patrimonio e, polo tanto, xa sexa dun ámbito territorial, dun ámbito local, debe ser o que se encargue deso. Dese modo, o que se considera que debe facerse é integrar de forma plena o tecido asociativo dentro dos procesos de divulgación, de protección e de salvagarda do patrimonio, é dicir, implicar a esas asociacións nese proceso, e crear unha escola do patrimonio como un elemento que podería permitirlle a esas asociacións ter tamén unha formación máis amplia, complementaria, polo tanto, ca que se daba nun ámbito reglado, e tamén crear un marco regulador que neste momento en este intre non existe, que xa sea claro e transparente, do tipo de relacións que se poden establecer entre esas relacións, entre a administración e esas asociacións que van a acometer o problema do patrimonio. Isto evitaría seguramente moitísimos desencontros. Para poder levar a cabo isto, creese que as necesidades son crear ferramentas que faciliten a tarefa da sociedade civil xa organizada, colaborar coas entidades sociales no ámbito
das comunidades locales, pensando sempre que é un proceso que ten que ir de abaixo a arriba, que non podes vir de arriba para abaixo, que así funciona sempre por capilaridade, accións de fortalecemento da identidade colectiva que involucren as novas xeracións e que a sociedade civil sexa convocada ao principio dos procesos de intervención patrimonial, sexan do nivel que sexa. É dicir, pensar que esa cidadanía que consiste ou convive co ben no que se vai a intervir é necesario que teña ou que de algún xeito mostre a súa opinión. A partir de aí aparecen o apartado das redes, como crear esos nodos onde poder traballar. Por eso se fala da necesidade de valorar o traballo en rede como método se aprobado para conseguir metas e obxectivos comuns en unha interconexión entre todos os asientes do patrimonio. No fondo, estamos irando sempre sobre a idea da xestión integral. Para iso hai que deseñar mecanismos comuns de xestión patrimonial a niveis, polo tanto, sería unha xestión integral, pero unha xestión con un control e unha avaliación por niveis, nunca cunha avaliación finalista, e actuar como interlocutor autorizado en temas de patrimonios ante todas as instancias. Esas redes tamén funcionarían deste xeito. Dentro das necesidades estarían a realización dun censo público e xa actualizado de asociacións, organizacións e institucións vencelladas co patrimonio, a análisis da conformación de obxectivos, financiación, funcionamento desas asociacións para acadar uns obxectivos comuns que non funcionen de un xeito, digamos, casi absolutamente independente, establecer fontes efectivas de colaboración en aspectos esenciais entre as asociacións e as organizacións institucionais, a administración, traballar na definición de posibles modelos de cooperación que despois se poderían replicar e crear redes intermedias, é dicir, que non só exista unha comunicación institución ca asociación, senón que as propias redes a un nivel superior meramente ao local poderán facer ese papel ou ese carácter de interlocución. No eixo 4, e xa estamos terminando, non sei se vou ben ou me falta... pero acabo rápido. 3 minutos. Vale, pois en 3 minutos o fago. Estaría o papel das novas tecnoloxías, da información e da comunicación, considerando que é un feito fundamental poñer o patrimonio cultural ao alcance de todo a través das ferramentas digitais, incidir na funcionalidade educativa e divulgativa que esas ferramentas teñen de cara ao patrimonio cultural e, sobre todo, quizáis o máis importante que en estes momentos tense detectado como unha necesidade é fomentar a calidade dos contidos que esas ferramentas digitais podan desarrollar. Nese contexto do papel das TICs, o que se facía como necesidade era impulsar que os proxectos de uso aplicado das TICs figuren dentro dos diferentes programas das institucións culturais, establecer recomendacións e orientacións para o uso de formatos compatibles, algo que se ten visto dende a Administración que a través dos inventarios e catálogos ainda non se acadou dun xeito completo, desenvolver programas de formación e especialización na creación e implementación do uso das TIC, crear foros especializados de debate e fomentar programas de digitalización de patrimonio cultural e de humanidades digitais. O segundo ámbito sería incorporarse a unha cultura xa de transferencia do coñecemento e da innovación social que tería 3 puntos de apoio. A convicción de que o patrimonio cultural teña unha consideración positiva na súa apreciación e na necesidade da conservación, a existencia de ferramentas de traballo común para todos os que forman parte da xestión do patrimonio cultural e incorporar o patrimonio cultural a todos os ámbitos de acción sobre o territorio, de xeito que poida chegar a todo o mundo. As necesidades estarían en desenvolver modelos de xestión integral do patrimonio cultural, priorizar a labor de catalogación do patrimonio cultural como algo necesario e permanente, asumir esa realidade de que o proceso de catalogación é unha tarefa que non remata nunca, temos pendente sempre o que vai aparecendo como patrimonio emerxente, crear un catálogo accesible
a ese patrimonio a diferentes niveis, pero accesible no seu uso a toda a sociedade, crear un repositorio digital asociado con unha aplicación SIX, é dicir, con sistemas de información xeográfica, entender a educación patrimonial como unha forma de transferencia do coñecemento en sí mesmo, é dicir, non só como unha necesidade, senón tamén como unha forma de transferencia e deseñar programas de educación patrimonial. Dentro do cuarto eixo, habría tamén que entender a educación como principal eixo vertebrador da comunicación patrimonial, estaríamos xa rematando, primando sempre o criterio educativo sobre os demais valores do patrimonio cultural, partindo da base de que o criterio educativo vai arrastrar a todos os demais. Nese sentido, habría ese proceso de desmaterializar o patrimonio alexando do obxecto para materializar a identidade e, finalmente, promover o carácter inclusivo que ten que ter o patrimonio cultural a través de multiculturalidade, xénero, diversidade, etc. Esa comunicación patrimonial debería servir para facilitar a inclusión do patrimonio cultural en todos os niveis educativos, reforzar o vínculo entre a educación sobre patrimonio e a formación de profesionais, impulsar unha investigación de corte interdisciplinario, estimular a formación do profesional continua, xa non é o continuo só, senón a formación dos profesionais que traballan sobre o patrimonio de un xeito continuo, facilitar o acceso á información relativa ao patrimonio cultural e, como vedes, acabamos exactamente un pouco como empezábamos, creando un plan específico de educación en patrimonio e un observatorio galego do patrimonio cultural. A idea central sería a incorporación estructural da educación patrimonial no ensino e na necesidade de creación dun plan específico de educación en patrimonio e dun observatorio cultural do patrimonio galego. Deste xeito, de algún modo, remataríamos co que serían as conclusións, que, en resumen, se poderían limitar basicamente a unha idea. Asumir que a educación vai a ser o elemento da cadea de transmisión a longo plazo para que podamos chegar a un proceso de xestión integral donde a comunicación entre as institucións e o tecido social, os cidadáns en concreto, pero sobre todo tamén as asociacións e os profesionais, se poda facer con un coñecemento de causa. Básicamente, se non hai esa parte educativa, esa parte formativa, o que estaremos casi replicando os modelos de comportamento, os modelos de conducta, que máis que aprendidos simplemente temos interiorizados a base do que é a cultura patrimonial nestes momentos. Espero non haber corrompido as propostas do grupo de traballo e que se sean o máis parecidas posibles ás ideas. Moitas gracias. Bueno, pois, Olaya, se te parece, sube a mesa e damos comezo a mesa redonda para discutir sobre estas conclusións. Volvemos a recordar os que estades en streaming que tedes o chat do YouTube para trasladar se queredes algunha pregunta á mesa e nada máis. Todo vos. Non sei, Olaya, se queres empezar ti. Sí, es que a mí me parece fascinante todo este trabajo que habéis hecho y es que está como muy a punto, ¿no? Bueno, se me ocurría, claro, porque sin querer yo lo llevaba a lo conocido, pero quizás es una oportunidad también para mejorar lo conocido, ¿no? Por ejemplo, me ha gustado mucho esa estructura de diferenciar entre ámbitos de actuación y ejes temáticos. Entonces, claro, nosotros, por ejemplo, en el Plan Nacional, los ámbitos de actuación veníamos a decir que, bueno, así resumido, que formal, no formal, informal y además todos integrados, ¿no? Pero yo creo que aquí hay un paso mayor de concreción. Entonces, en los ámbitos de actuación para vosotros son justamente conceptos, por ejemplo, valores, dimensiones del patrimonio. Entonces, yo creo que ya el siguiente paso es diseñar el plan. No sé, claro, luego la capacidad de que eso digamos que se adopte, por así decir, por el órgano instructor, pues eso
pues ya no sé si está al alcance vuestro, ¿no? Pero es que esto es la justificación de la necesidad del plan. Pero me gusta más más de esta propuesta vuestra que de lo que conozco, esa diferenciación entre ámbitos así entendidos, como los habéis descrito, y ejes temáticos. Entonces yo creo que de la fusión de eso saldrían los programas. Y ahora al final hablabais del programa de educación patrimonial. Yo creo que de aquí saldrían varios programas que podrían llevar el nombre justamente de esos ámbitos de actuación, ¿no? Y entonces creo que la clave aquí sería definir de algún modo la estructura de ese plan de educación patrimonial, tomando como referencia a los otros dos, pero ya asumiendo que habéis hecho un trabajo, digamos, más sofisticado, diría yo, más afinado. Entonces, crear una estructura operativa. Y por otro, una cosa que no es que no me quede clara, es que igual sería un elemento de trabajo, es cuáles serían los agentes, digamos, para aplicar, por así decir, estos programas y cómo serían un poco los órganos de funcionamiento, la estructura, o sea, la parte ya más funcional, si queréis, ¿no? Y el marco regulador, o sea y también qué función tendría el observatorio dentro de este plan, porque yo desde mi desconocimiento, vamos, de cómo funciona, yo veía que quizá el observatorio podría ser un órgano dependiente del Consejo de la Cultura, ¿no? Porque no es un observatorio de patrimonio, aunque lo habéis llamado así una vez, sino de educación patrimonial. Entonces, la función del observatorio, que puede ser un órgano independiente de algún modo, por lo tanto, por eso lo veía aquí encajado, pero igual estoy diciendo una burrada, ¿eh? No sé cómo es el funcionamiento interno, puede tener esa función consultiva, de seguimiento. Entonces, del mismo modo que en otros planes hay una comisión de seguimiento, que de alguna manera vela porque aquello que se promueve se ajusta a los principios, programas, etcétera, del plan, ¿por qué no pudiera ser ese observatorio un órgano que tuviera esa función, ¿no? Pero consultiva, de seguimiento, un poco, no sé, de observación de lo que es, porque eso solo se puede hacer, o sea, a ver, la comisión de seguimiento siempre es interna, pero un observatorio puede tener también una mirada externa que incorpore todos esos agentes del tejido que tienen algo que decir. Y me parece que esta fórmula es mucho más interesante que las otras dos que tenemos. Porque ahora mismo el observatorio solamente es una parte dedicada a evaluar programas y centrarse en los aprendizajes. Entonces no tiene una gran dimensión ni tiene, o sea, no es un agente que tenga dentro del plan, digamos, no sé, poder de dirigir. O sea, simplemente cumple la función de observar y emitir informes periódicamente, nada más. Pero de esa parte de evaluación de programas y de evaluación de aprendizajes, nada más. Entonces, quizá esta es la oportunidad para dimensionarlo y que tenga ese carácter consultivo, de seguimiento, de, pues eso, como de observación de lo que se está haciendo. No quiero decir fiscalización, ¿no? Sino con una mirada interna, pero también externa, que es la que nosotros no tenemos. O sea, nosotros en el plan ni nacional ni autonómico hay nadie de fuera del plan que valore lo que se está haciendo desde la comunidad autónoma, en este caso, o desde... Creo que eso sería una fórmula, entre comillas, más sana. No sé si me explico. Sí. ¿Por qué no se apoyo específicamente en este caso, ¿por qué el Consejo de focalizar el observatorio en educación y no en patrimonio? Porque teniendo en cuenta las graves carencias y pues eso, yo estoy estoy coordinando la mesa de legislación. Sí. Necesitamos una herramienta muy potente que cubra diferentes ámbitos para, te pongo un ejemplo, hace poco se ha aprobado una ley de ordenación territorial que va drásticamente en contra de los principios de una ley rectora. Entonces, entiendo el consejo y además, claro, pero mi pregunta a ti, bueno, y a todo el debate es, si tuviéramos que priorizar algo muy concreto, incluso un titular ahora para facilitar el trabajo que tiene que mandar de qué acción concreta se propone, ¿cuál sería? Teniendo en cuenta pues lo avanzado que va el tema en Galicia, pues en el tejido asociativo, pero las carencias, la hambruna
y la situación que tenemos insostenible en otros ámbitos, ¿vale? Porque yo creo que la educación patrimonial está ahí, es una pieza angular. Estratégicamente, ¿qué nos recomiendas? Contesto. Mira, justamente por estrategia. Yo conozco solo 2 observatorios bueno, 3. Uno está, el de Colombia, por ejemplo, es un observatorio de patrimonio cultural de la ciudad de Cartagena de Indias, vinculada allí, digamos que el gobierno se centra en el ayuntamiento como si aquí fuera una comunidad autónoma. Bueno, el caso es que lo que pasa en ese tipo de observatorios de patrimonio es que lo educativo se diluye otra vez. Es decir, son cosas distintas, ¿no? Un observatorio de patrimonio pues tiene un montón de ámbitos de gestión, un montón de focos de interés y entonces lo educativo viene a ser un elemento más. Pero claro, si aquí lo que se está planteando es que justamente la dimensión educativa es un vector clave digamos, en la gestión de patrimonio cultural, pues cuando el observatorio tiene como función esencial centrarse y mirar, analizar, evaluar, seguir lo educativo, con la cantidad de desarrollo que tiene el ámbito de la educación patrimonial, pues lo que hace es tener una función muy clara y acometerla. Es decir, no se diluye y a veces queda un poco los observatorios de patrimonio hacen 100.000 cosas y no hacen ninguna en concreto, ¿no? Por eso el Instituto de Patrimonio Cultural ha tenido que hacer planes de patrimonio de distintos ámbitos de patrimonio, ¿no? Porque, o sea, un poco el equivalente viene a ser como, o sea, al final tiene que desarrollar instrumentos de gestión, que son en ese caso los planes nacionales, y decidir que hay uno que es de educación patrimonial, ¿no? Por eso yo, estratégicamente, un observatorio de patrimonio, no sé si solaparía funciones con algún órgano que ya exista, ¿no? No lo sé. Pero, desde luego, un observatorio de educación patrimonial se centra exclusivamente en todas estas cuestiones que habéis estado trabajando e incluso asume un rol esencial en dinamizar pues, toda la cuestión ciudadana, social, de inclusión. Es decir, eso sí puede ser desde ahí. Si eso lo diluyes en un observatorio general, pues la parte, digamos, de legislación, la parte de gestión más turística, yo creo que, entre comillas, se pueden comer la cantidad de funciones que puede tener un observatorio de educación. Y aparte, que yo sepa, no hay un plan de otra cosa, ¿no? Entonces, si el binomio es plan de educación patrimonial, observatorio tiene que ser de educación patrimonial. Porque si no, entonces la estructura entiende. Es que no hay planes. Sí. La propuesta es desarrollar planes. Claro, fíjate que el primero sea de educación patrimonial. Eso lo está situando como esencial y además primero de. Entonces, claro, si a eso le sumas un observatorio de patrimonio, lo diluyes, entiendo, ¿eh? Siendo que tiene muchas atribuciones y muchos aspectos que observar, ¿no? Pues todos los ejes temáticos y los ámbitos de actuación ya son aspectos en los que habría que fijarse. Cuando digo observar es emitir informes, hacer estudios desde, por ejemplo, habláis aquí de percepción social del patrimonio. Eso le corresponde a un observatorio de educación patrimonial también, ¿no? Así entendido como lo habéis desarrollado. Porque la percepción social del patrimonio es verdad que es una cuestión general, pero es una cuestión que a nosotros nos va a dar pautas sobre cómo intervenir educativamente. Si quieres diseñar un programa, como habéis dicho, de educación patrimonial, hablando del ámbito formal, para desarrollar contenidos curriculares en Galicia. Eso tiene que ser un observatorio de educación patrimonial, pero sobre todo reivindicando la especificidad de los distintos agentes que trabajan ahí. A ver, cada uno tiramos para nuestro terreno, pero si fuera que es un campo poco estudiado, o que está... No, es que estamos hablando de que ya hay uno nacional y una autonomía que lo tiene, 2 que están en ello, esta que parece que... Entonces, no sé, yo creo que diluirnos en una cosa más general es que, claro, es un cajón desastre. O sea, los planes nacionales creo que ahora mismo hay 14 que estén, digamos, funcionando a pleno rendimiento, 10, y ya se empieza a hablar de planes transversales. Entonces, claro, es que el ámbito de gestión de lo patrimonial es amplísimo y como lo educativo es tan específico y está tan desarrollado y además esta comunidad es pionera en ese sentido, pues yo tenía apuntado, ¿no? Vale, pues aprovechando que sois los terceros, digamos, hacer uno que supere todavía pues algunas, no deficiencias, porque no lo son, porque es que vamos aprendiendo, ¿no? Pues desde la Comunidad de Madrid, pues a mí me parece que esta estructura de ejes temáticos y ámbitos de actuación es muy operativa además. Y que además es que permite, que supongo que es lo que también a lo que se aspira, una línea de financiación, que puede ser
de propuestas que se presentan en concurrencia competitiva o propuestas que es como sucede en el nacional y en el autonómico, que se presentan a la comisión, por lo tanto no es en concurrencia competitiva, que ya se presentan en cofinanciación y que por lo tanto lo que están haciendo es poner al servicio del plan recursos, siempre demostrando que acometen alguna de las líneas o objetivos de un plan. O sea, es un momento en el que ahora sí hay que llamar a esto, ya es que hemos hecho mucho entre todos, ¿no? Y vosotros en esta parte también muchísimo, educación patrimonial. Observatorio de patrimonio, de hecho los de Colombia quieren hacer un observatorio de educación patrimonial, como no pueden tener dos, lo van a llamar sección de educación patrimonial del observatorio de patrimonio. Claro, aquí ya si empiezas con uno de educación patrimonial, es el primer plan, el primer observatorio, pues yo creo que en este observatorio de educación patrimonial sí puede aglomerarse toda la actuación que tiene que ver con la sociedad, con la participación, es que es su sitio, ¿no? Es que es el observatorio que conecta los bienes con las personas. ¿Por qué lo vamos a llamar de patrimonio? A ver, siendo que es tan grande ese cajón. Bueno, eso es mi visión. Sí, sí que estoy aquí. A ver, eu por contestar a varios aspectos, efectivamente, o que sae aquí que a proposta, non, de elaboración dun plan de educación patrimonial para Galicia, que en certo modo traslade isto, pero aproveitando, por exemplo, este material. Xa ten que ser unha iniciativa política, é dicir, ten que ser unha iniciativa que se adopte desde a administración, que neste caso pues, regula todo o tema que ten que ver co patrimonio. Onde saía, por exemplo, a proposta ou a necesidade de que se fixera unha comisión específica dentro da Comisión de Cultura do Parlamento de Patrimonio, e estaba moi relacionado con todo o que se analizaba onte das políticas públicas e a normativa legal, pero digamos que este é outro aspecto. Pero para dar ese salto, eso non o pode facer o Consello da Cultura Galega, sino que teria que facelo outra entidade, que neste caso entendo que é unha entidade que está por encima. Pero creo que este análisis sirve para, si eso se leva a cabo, non se pode facer como normalmente soe suceder con estas cousas, que sempre desde arriba é moi orientada, etc. Entonces, creo que aquí, neste traballo, poden estar as bases de, ti o decías, de como desenvolver ese plan. E tamén a partir do traballo que fixechedes vos no plan nacional ou do traballo da Comunidade de Madrid ou de outras comunidades que se podan facer. Neste caso, sí que existe no Consello da Cultura Galega un observatorio da cultura galega, no que se fan informes específicos, de feito, Puri forma parte dese observatorio, no que se podía incluir, facer unha proposta, eso sí que se pode facer unha proposta, non sei como veredes, para incluir un observatorio de educación patrimonial dentro dese observatorio que existe. Pero non sei se habería que dotalo con máis persoal, etc., porque si é certo que xa están bastante saturadas. Pero sí que podería integrarse dentro desa estructura. Pero é importante, ou polo menos do traballo que fixo a mesa, para nós era importante analizar tres patas que están interrelacionadas tamén con todo o demás. Por unha parte, intentar identificar ou de algún xeito ver as ferramentas de como se podía identificar o papel que xoga o patrimonio na construcción da identidade galega ou esa relación que ti decías, patrimonio, persoas, valores, etc. Ese era un dos obxectivos desta mesa. Por outra parte, todo o que está relacionado coa sociedade civil, o seu empoderamento, o traballo que ten moito que ver con isto primeiro, co patrimonio como elemento identitario. E aí as asociacións, tanto culturais como veciñais, etc., xogan un papel moi importante, porque levan moito tempo facendo un traballo que eu creo que está moi asociado a ese cambio de paradigma do que ti falabas ao principio,
o paso do patrimonio obxecto, é dicir, de que nos fagamos esa transposición á sociedade de que nós somos patrimonio, a que se entenda que o patrimonio representa un valores sociais que cada sociedade a que selecciona esos valores. E nese sentido está moito todo o traballo da cadea de valor do patrimonio que se leva facendo en moitos sitios, pero aquí en Galicia tamén. Ese cambio de paradigma creo que tamén está relacionado con ese empoderamento da sociedade civil en relación á importancia do patrimonio na construcción da identidade. E todo isto está asociado á educación, o sea, ti mesmo o dixeches, para que isto se sea efectivo, ten que haber unha educación patrimonial, ten que haber unha educación en valores patrimoniais en a educación regrada, en todas as etapas da vida, pero tamén ao longo da formación dos profesionais. Entón, si estou de acordo con que unha cousa sería un plan de patrimonio, un plan de xestión patrimonial, o establecemento de unhas políticas públicas que creo que é necesario en Galicia, pero tamén outro sería este. Eu contar unha pequena anécdota moi relacionada co que ti dixeches moitas das cousas que comentaches pola mañá. Para min hai unha intervención das que puden facer no seu momento que me quedou grabada nese sentido. E foi aquí un dos tramos que se conserva da muralla de Santiago, que, como sabedes, está enfrente do Tarasca. Sabedes que o Tarasca é un dos locais nocturnos. Vale, cando o Concello encargounos hai anos, no ano 2008, que estudáramos ese elemento, ese tramo de muralla estaba revestido de morteiro, tiña unha parede blanca e, claro, era un sitio fantástico para ti saías, facías pintadas, etcétera, etcétera, e todo tipo de cousas diante dese elemento. Cando estudamos ese tramo de muralla, foron estudándose os morteiros e foron eliminándose co tempo e ao final quedou unha parede que o que se ve hoxe de mampostería, de cachotería, que, claro, a primeira pregunta é: e agora que facemos con isto? É dicir, se ti tes unha parede blanca e faz unha pintada, podes botarlle máis pintura por riba blanca para tapar esa pintada, pero se ti tes unha parede desnuda onde se está vendo a pedra, é un problema se continúa esos actos vandálicos, non? Entón, despois barallouse todo tipo de posibilidades, desde volver a revestilo ata poñerlle unha parede de metacrilato por diante, que en Galicia sería un problema, porque co que chove, co calor e non sei que, automáticamente sería aquilo un versel, non? Entón, ao final, decidiuse facer educación patrimonial. O sea, o que se fixo nese contexto foi un traballo que desenvolveu o Concello de Santiago, con varias empresas, asentes, etcétera. Elaborouse unha guía, fixeronse visitas guiadas, é dicir, explicouse que era aquelo, non? E traballouse de diferentes xeitos con Concello, tamén dende o grupo onde nos traballábamos, fixemos visitas guiadas, etcétera, etcétera, explicouse que era aquelo. Hoxe en día vas por ali e non hai ninguna soa pintada. E sigue estando no mesmo espazo, agora non hai ocio nocturno, pero sigue estando no mesmo espazo, etcétera, etcétera, desde o ano 2009, e aquelo continúa ben. Entón, eso é a base para, se queremos que se entenda, como decíamos antes, que o patrimonio é un elemento transversal, que o patrimonio é un elemento importante non solamente para a sostibilidade, para a construción da nosa identidade, etcétera, etcétera, pero eso requiere dunha educación patrimonial. Por lo tanto, igual si é necesario facer determinados cambios a nivel político no que é o patrimonio, pero tamén a educación patrimonial. Perdón que me estendi moito. No, está fantástico. Bueno, pois eu por comentar algo, retomaría o tema onde o acaba de deixar Rebeca. Eu creo que é simplemente unha das cousas importantes que se poden concluir desta mesa é cambiar un pouco o foco, non? A política patrimonial en Galicia está baseada fundamentalmente no investimento en patrimonio.
ben en conservación, ben en restauración, en calquera destes aspectos. Eso é necesario, senón non teríamos o que temos hoxe. Pero se vamos a pensar a un plazo un pouco máis longo, a moi longo plazo, realmente a educación patrimonial é a peza clave. Porque se ti estás formando en educación patrimonial e en valores dende primaria, progresivamente o que vas a cadar en un plazo de 15, 20 anos é ter profesionais formados con unha sensibilidade determinada. Claro, tan pronto teñas eses profesionais formados, predicar sobre a necesidade dunha xestión integral do patrimonio asociada ca cadea de valores xa non vai a ser necesaria porque xa vai a estar dentro da forma de pensar da xente. O problema que temos neste momento, e levamos xa bastantes anos con elo, é que a dinámica ou a deriva da xestión aí ten ido máis hacia a parte mercantil, é dicir, o produto cultural acaba gañándolle a partida ao patrimonio cultural, ao ben. Basta, xa que estamos en Ano Santo, que plantexemos simplemente a perspectiva que se ten deste Ano Santo. Por un lado, o Ano Santo é un recurso, o ano xubilar compostelano, que non o Xacobeo, é un recurso económico e patrimonial, eso non é discutible. Pero tamén ten unha dimensión espiritual que non podemos esquecer. É unha dimensión identitaria. O proceso, curiosamente, está asociado a prolongar o Ano Santo, basicamente por unhas necesidades que parecen máis económicas de recuperación da sociedade local que realmente de velar un pouco pola prolongación dese proceso. Eu creo que a idea é un pouco cambiar o enfoque, é dicir, a educación patrimonial é a peza fundamental daqui a 20 anos. En ese momento, ao mellor, non será necesario discutir se nun diseño curricular de secundaria ten que estar o patrimonio, seguramente xa non sería necesario discutir se unha asociación pode non declarar un ben patrimonial, pero sí participar no proceso de declaración dun xeito activo e identificando eses bens patrimoniais. Unha eiva que hai no caso da legislación galega, a legislación catalana o ten, é que non recoñecemos o patrimonio local. É dicir, funcionamos por grandes categorías. Temos patrimonio da humanidade, temos BICs, temos ben catalogados, pero ese patrimonio co que convivimos todos os días non se vai a conservar se non se conserva dende os veciños que están e as veciñas que están convivindo diariamente con el. Iso é un problema de escala moi importante. Eu creo que a educación patrimonial, ese plan de educación patrimonial debería ter como objetivo acadar nun plazo de 20 anos, na seguinte xeración, un grupo de individuos profesionais que xa entendan o patrimonio tal como estamos intentando decir agora. O plan de observatorio de educación patrimonial, eu sí que estou convencido que ao mellor non tería que estar dentro desta parte institucional da Xunta, tería que ser un elemento autónomo. Bueno, non sei se... Escoitase, sí? Bueno, agradecervos e agradecer a Olalla a súa intervención magnífica e agradecer aos membros da mesa. E quero aproveitar tamén aquí para agradecer todo este esforzo para as persoas que nos están vendo e que participan nas xornadas, a coordinación xeral que nomeadamente é a Rebeca Blanco. Pero, bueno, obviamente a todos os coordinadores e coordinadoras das mesas de traballo que foi isto un traballo inxente. Eu o que quería comentar era, en relación á pregunta que fixo Cristina, é un pouco abundar no que dixo Olalla, obviamente, ainda que eu creo que podería haber unha pérdida de eficacia se se creara un observatorio que fora de patrimonio cultural, independentemente de que esa necesidade seguramente exista tamén, non?
pero digo como cuestión estratégica. Pero que, ademais, eu quería tamén retomar unha frase coa que rematou a súa intervención Juan. Ou eu entendín así, e desde logo estou convencida de que así, porque levo traballando nesto en relación á cadena de valor durante moitos anos xa, non? 20 anos. Que a educación é ese elemento fundamental para ese engranaxe da cadea de valor. É dicir, é o que fai que se pase dun a outro epígrafe, non? Ou ámbito desa cadea de valor. Entón, é que transcende, vai máis alá de moitas das cuestións que estamos falando así de forma independente, non? E, ademais, é que non só é a educación, non estamos falando só a educación, como falábamos, a educación patrimonial non só é a nivel regrado, sino a nivel non formal, informal, etc. E iso é educación patrimonial. E é en ambos sentidos, quero dicir, non con a transmisión vertical, sino, como comentaba Olaya, no sentido contrario, non? Esa participación cidadá do que, bueno, vai esta mesa tamén. E nada máis, eu quería abundar neso e agradecer o feito de que este foro se leve a cabo. Creo que pediu a palabra Isabel Cobas. Hola. ¿Sí soy? Eu tamén quero felicitarvos por todo o traballo, tanto aos coordinadores como, bueno, todas as mesas, e a Olaya por vir contarnos compartir con nós toda a súa sabiduría no tema. E xa en relación un poquinho co que estabades falando de educación patrimonial, observatorio de educación, observatorio de patrimonio, observatorio de educación patrimonial, eu penso que non son excluintes, que o observatorio de patrimonio é como un paraugas maior, e dentro pode haber outros observatorios, por exemplo, o Observatorio de Educación Patrimonial co plan de educación patrimonial, non sei, ocórreseme. E o mellor tamén se podía neste propio observatorio potenciar o Consello de Cultura Galega como organismo no que eu creo que debería estar facendo ese papel de observatorio na práctica, porque pola experiencia, por exemplo, no ámbito anglosaxón, por exemplo, en Australia, existe o equivalente a nosa Dirección Xeral de Patrimonio, que son os que deciden os permisos e os que teñen a administración do patrimonio, pero existe un Consello de Patrimonio, que é un poquinho como o Consello de Cultura Galega, por así decirlo, por facer un paralelismo. E é un Consello de Patrimonio moi activo, que se reúne mensualmente, deliberan, dan a súa opinión sobre proxectos que se están levando a cabo e que está aprobando a Oficina de Patrimonio. Evidentemente non deciden sobre os permisos directamente, pero é un órgano consultivo e moi dinámico, que ten cada mes unha reunión. Son representantes da sociedade, desde os representantes dos aborixes, aos representantes das asociacións, expertos en diferentes ámbitos, pero representantes da sociedade tamén. E eu penso que un pouco xa o temos, non? E que perde un pouco ese protagonismo que lle dá o propio Estatuto da Autonomía. Entón, que sería bo revalorizar e redescubrir o que xa temos aquí, se cadra, non sei. Despois tamén, un poquinho polo que estaba reflexionando sobre o Xacobeo, eu penso que o propio Xacobeo, como elemento unificador e identitario de Galicia, está feito de arriba a baixo, nunha sociedade que cada vez ten menos vinculación coa religión católica. E eu penso que iso xa crea un rexeitamento, non? Porque é verdade que despois non todo está dirixido á religión, pero é o que se promociona desde aquí, non? O Xacobeo, o Ano Santo, non sei se se pode facer algo con iso, pero realmente creo que exclúe a gran parte da sociedade, aparte de estar asociado a ideas de represión e demais.
Bueno, nada, era simplemente esa reflexión ao fío do que mencionaches do Xacobeo. E despois, en relación co plan de educación, bueno, quería aquí reivindicar un poquinho a figura dos profesores, que para eso estou, supoño. Bueno, escoitamos continuamente que non se ensina patrimonio nos centros. A miña experiencia non é así, pero non digo como experiencia persoal do que faga eu ou non, senón que, bueno, pois analizando os currículos, está presente, e despois os profesores implementan eses currículos ou implementan actividades a pesar dos currículos. Entón, creo que se queremos traballar no plan de educación, temos que ter moito cuidado de non partir deses prexuizos, porque entón estamos facendo algo con toda a boa intención, pero estamos facendo algo que non se sostén na práctica, non? Entón, bueno, pois revisando precisamente para a ficha toda a legislación, pois desde infantil trabállase con patrimonio, ni siquiera desde primaria, non? Nas garderías trabállase incluso antes de empezar na fase infantil xa se traballa co patrimonio, porque é algo que está moi relacionado cos vínculos e coas emocións, non? Entón, tamén, bueno, sobre todo a parte material, pois é moi útil para a formación dos nenos, non? Entón, quizá eso, matizar ese prexuizo que temos, creo que é un prexuizo, ten parte de realidade, ao mellor non se traballa todo que os expertos en patrimonio lles gustaría que se traballase, pero que é unha formación generalista. Entón, claro, nós queremos que se traballe o patrimonio, outros queren que se traballe o clima, outros queren que se traballe as barreiras arquitectónicas, outros a igualdade de xénero, e non cabe. Entón, creo que, de algún modo, entramos nese xogo de desprestixio do ensino público. Párdeme un pouco perigoso, porque creo que non está tan mal como se cree, non? Estamos sempre falando de que hai que visibilizar, recuperar figuras esquecidas, e creo que os docentes que se invisibilizan bastante, non? Aparte de que pode haber bons profesionais, malos profesionales, evidentemente, pero hai como isto que nos transmitiron de que o ensino é malo, de onde ven eso, non? O mellor está cargado tamén políticamente, querendo facer o ben, estamos reproducindo esos discursos, non? Entón, bueno, simplemente eso. A mí parece moi importante esta última puntualización, porque, de feito, o incorporar a alguén do ensino, neste caso secundario, pero de feito falábamos que era necesario incluso máis persoas, non? O sea, unha vez que empezas a traballar, daste conta de que aínda nos faltaba máis representación de máis ámbitos, non? Por exemplo, no tema do ensino, pois temos representado o ensino regrado secundario, universitario, pero tamén o ensino no regrado, pero logo faltarían pois infantil, primaria, etcétera, etcétera. O tema é que sí que tiñamos que ser unha estrutura máis operativa, o sea, unha vez que pasábamos das 12 persoas por mesa, bueno, todos sabemos que non é operativo. Pero sí que é importante o que comentas, porque precisamente a través do traballo que fixemos na mesa, especialmente do teu traballo, do que se incorpora as fichas, etcétera, etcétera, creo que esa visión muda, polo menos esa visión de partida de non se fai nada alrededor do patrimonio, o cal sabemos que non é certo, ademais os que somos pais e nais sabemos que non é certo, porque incluso, bueno, pues, no meu caso teño participado en actividades tanto en colexios públicos, institutos, etcétera, fanse actividades nese sentido, pero sí que creo que é necesario igual regulalo ou de algún xeito visibilizar para cambiar precisamente esa imaxe presuiciosa, non? Demostrar que non, e que ademais non solamente é importante, sino que é necesario para un pouco o que decía ao principio, non? Eu creo que todos reciclamos hoxe en día porque hai
non sei, 20 anos, 20 e tantos anos, a través do ensino, a través dos colexios, fixos unha campaña en favor do reciclaxe. E os rapaces e rapazas ensináronos bueno, a nos non, pero as xeracións máis maiores a reciclar. Pois isto é un pouco o mesmo, é dicir, levando a un exemplo moi banal, non? Pero un pouco nesa liña. Por iso sí que creo que é importante o que comentas e ter introducido dentro da mesa tamén esa perspectiva. Eu introduciría unha cousa que se comentaba nas conclusións que eu creo que é moi importante, que é ese carácter de recoñecer na educación patrimonial, sexa o nivel que sexa, o carácter de transferencia de coñecemento e de innovación. Porque actualmente é o que non ocurre, o que te estás dicindo ti, é dicir, se ensina patrimonio, pero é casi como unha anécdota complementaria a outras moitas cousas. O que non habería que intentar é ter que justificalo. É dicir, efectivamente, educar en patrimonio é transferir coñecemento á sociedade, dende un nivel calquera. Eso creo que é a peza fundamental. Sí, xusto. Non, pero a idea sería visibilizalo, é dicir, facelo que eso que sabemos que existe, que non haya que justificalo, é dicir, que sexa visible para todo, que non se cuestione. Claro, exacto. Luego comento yo, es que quería intervenir, pero luego al hilo así relaciono. No, que seguro que tiene que ver también, pero iba como anotando ideas. Sí. Vale, gracias. Bueno, me reitero os agradecementos, como xa vamos mal de tempo. Paso a miña pregunta, que en realidad é casi unha preocupación, porque hai un tema ou unha idea que está aí sobrevoando desde que empezamos pola mañá, tanto na túa conferencia Olaya como nesta mesa redonda, e que non acabo de ter moi claro, pero a miña preocupación ten que ver coa ausencia de certos conceptos, que pode ser casual ou pode ser tamén que se me pasara, non? En concreto, teño 3 conceptos que son o de crítica, o de transformación e o de pedagogía, que igual, insisto, apareceron en algún momento, pero penso que é algo que non podemos perder de vista. Como decíades ahora, na composición desta mesa, pois hai xente que se dedica á docencia, pero, en xeral, o que adoita pasar cando falamos de patrimonio é que falamos xente que traballa co patrimonio, pero no tema de educación patrimonial, para mí o concepto sustantivo é o de educación. E hai unha idea que está no documento da Mesa 3, que o patrimonio como medio para a socialización, que me parece moi importante sacar a flote, non? Porque está un pouco aí afundido, pasou medio de soslaio pola presentación, e a mí me parece fundamental. A mí me importa o patrimonio, lóxicamente, pero me importa máis o que pase coa sociedade. Se o patrimonio sirve, é dicir, máis que para falar de educación patrimonial, eu intentaría falar ou pensar en clave de educación a través do patrimonio. O sea, aí xa está todo, xa está o patrimonio, xa vai, lóxicamente, a estar mellor tratado si a través de él conseguimos unha sociedade mellor, non? E traballar con valores para unha sociedade, eso, personas críticas, personas reflexivas, personas que entendan o mundo no que viven e que queren cambiar. Entón, se o patrimonio sirve para eso, estupendo, pero ese para min é o objetivo final que non podemos perder de vista, non? Senón, sempre vamos a estar como quedándonos un pasiño antes de xestión integral do patrimonio, sí, pero xestión integral do patrimonio para qué? Non? Ese é o tema que non deberíamos perder de vista. Eso era simplemente. E, bueno, ten que ver co tema da rentabilidade, concepto aí que quedou tamén, se tratou un pouquiño, pero... Yo, de hecho, tenía apuntado uno de los conceptos, de lo que más me ha gustado, esa idea de socialización, porque al final lo que redunda es en esas interacciones entre personas donde el patrimonio es una parte más digamos, del depósito de la cultura, ¿no? O el depósito social. Y relacionando eso con las cosas que iba apuntando anteriormente y con el origen de tu propuesta y lo que han comentado mis compañeros de mesa, claro, es que, volviendo a la idea de observatorio, un observatorio, entre otras cosas, lo que se dedica es a sistematizar
las búsquedas, los análisis, a visibilizar. Entonces, esta misma sensación que tú tenías, la teníamos inicialmente cuando propusimos el observatorio, y es que no se hace poco, se hace... Entonces, lo que nos permitió tener una muestra tan amplia es darnos cuenta precisamente de que se hace mucho a escala, digamos, local. Por ejemplo, hay muchas iniciativas de innovación en centros, en institutos, en barrios, y digamos, mucho más involucrado cuanto más micro, para que nos entendamos, era la propuesta. Claro, esto solo lo puedes saber si tú dedicas esfuerzos a sistematizar las búsquedas, a inventariarlas, que parece una obviedad, pero es una de las primeras cosas que hemos hecho, inventario de programas de educación patrimonial. Y además, del mismo modo que tú inventarías patrimonio cultural, nosotros trasladamos eso al inventario de programas de educación patrimonial. Pues hay 19 tipologías distintas de programas de educación patrimonial. Y no es lo mismo una acción puntual que una propuesta de innovación, que un proyecto de mejora, y claro, ahí ya, por eso es importante la parte más técnica de las disciplinas. Entonces, no puedes seguir igual una propuesta de innovación que un proyecto de mejora, ¿no? O un recurso digital. Entonces, nosotros tenemos hasta 19 tipologías. ¿Qué nos da eso? Una visión mucho más ajustada o una muestra más ajustada de lo que verdaderamente se está haciendo. ¿Qué hace que esa percepción que tenemos a veces de se hace poco, se hace mal, digamos, se ajuste? Dices, no, hay muchas iniciativas muy voluntarias, pues que permanecen en el tiempo, que no, que acaban formando, integrándose en los centros educativos. Es decir, una mirada muy atenta y muy sistemática de lo que se está haciendo. Y eso pasa también por un paso más, y es que muy bien, ahora ya sabemos mejor lo que se hace, porque nos hemos dedicado a colegio preguntar, por ejemplo, una de las encuestas que hicimos. Pero además hace falta saber cómo se está haciendo esto, cómo se planifican esos diseños. Si trabajamos, por ejemplo, en el tema de la inclusión a través de la educación patrimonial desde la buena voluntad, ¿cómo estamos trabajando, por ejemplo, en España con personas que tienen trastorno de espectro autista? Claro, y empiezan a ser temas muy específicos que o tienes un observatorio, llámale observatorio, o personas atentas a, digamos, afinar muy bien en ese tipo de propuestas, o se hacen muchas cosas y algunas se hacen muy bien. Vale, muy bien. Vamos ahora ya a los proyectos más potentes, que pasan todos los filtros de evaluación y dices, y aquí tenemos 133 casos. Vamos a ver cómo trabajan esos casos. Miren lo que hacen, porque claro, en educación cada uno se encuentra proyectos de educación patrimonial en tal museo, en tal centro. Muy bien, lo has hecho, has trabajado la identidad, no sé qué, a través del juego. Y después, ¿qué has medido? Ese es el principal problema que hemos visto, por ejemplo, en el observatorio en el ámbito estatal, que no se mide lo que se diseña en general, o las mediciones son mediciones muy aproximadas, de manera que te encuentras una propuesta de puesta en valor donde no sabes si se ha puesto en valor. Claro, eso en educación es, permitidme la expresión, intolerable, ¿no? Porque cualquier propuesta educativa tiene que ser medida. Entonces ya vas como exigiendo más, ¿vale? Ya sabemos que hay 7.343 programas, de los cuales hay 134 casos que... Siguiente paso es visibilizar todo eso. Vamos a dar a conocer esas pequeñas propuestas. De ahí sale una red. Es decir, el hecho de centrarse en lo educativo, un observatorio, tiene que ver mucho con sistematizar las búsquedas y sistematizar los análisis de eso que encuentras. Porque ya no vale, hay una propuesta de innovación. No, vamos a entrar a ver si... Pues, por ejemplo, cómo abordan la cuestión de la inclusión, la atención a la diversidad o aspectos determinados. ¿Hay alguna propuesta para niños que tienen, pues eso, una tesis se hizo sobre trastorno de espectro autista, ¿no? Y en el caso de que lo haya, ya no vale la buena voluntad, es que esto hay que hacerlo muy bien. Por eso, el hecho de ir forjando un observatorio, en este caso educación patrimonial, permite que vaya situando distintos focos especializados y técnicamente cada vez más exigentes, para que nos entendamos. Y claro, esto que comentabais vosotros a mí me parece fundamental, y es que hemos pasado, y se ha visto a lo largo de la sesión de hoy, de ser un anexo, un apéndice, una disciplina más en la gestión del patrimonio que se ha ido haciendo hueco, a que todo empieza de alguna manera y acaba aquí. O intervienes desde lo educativo, así entendido, es decir, a lo largo de toda la vida, para todas las personas, en todos los contextos, que tiene que ver con la parte de, digamos, de
de la ciudadanía, de lo social, así entendida, o sea, no restringida al ámbito escolar, que eso no es nada en realidad, es una pequeña parte, y mides lo que se está haciendo en esos términos de aprendizaje, de adecuación, o sea, nos he encontrado propuestas para niños con TEA en Madrid que eran, digamos, desde el punto de vista del desarrollo evolutivo, una cosa intolerable, ¿no? O sea, que incluso no entendía muy bien a qué niños se dirigían. Y claro, esto ya es ir exigiendo que los programas de educación patrimonial tengan que estar planteados adecuadamente, ajustados al nivel de competencia cognitiva, curricular, evolutiva. Es decir, que eso ya solo lo puedes hacer, esas miradas atentas, creando, y siendo además que es transversal, o sea, porque es que todo empieza y acaba en lo educativo, porque del mismo modo que decíamos que no se puede separar las personas del patrimonio porque es un mismo concepto en realidad, ¿no? O sea, las personas en sociedad, en relación, en cultura, generan elementos culturales, algunos de los cuales se depositan, se transmiten, etc. O sea, en realidad es una cosa única. Entonces, yo creo que en la gestión del patrimonio la educación forma parte de lo esencial y del propio concepto de patrimonio. Entonces es que estamos en ese punto el ejemplo que tú has puesto es fantástico, porque la intervención que ha influido en la conservación ha sido la educativa. Sin esa, yo me pregunto si las demás tienen sentido. Es decir, si no tiene un carácter de paraguas, por así decirlo, o no sé, otra metáfora más transversal, o de sangre, ¿no?, que fluye por las venas, que es la que permite realmente que otras dimensiones de la gestión del patrimonio sean efectivas. Porque es lo que decíamos, tú cambias una sociedad desde la educación. Y entonces ya no hará falta reivindicar, no hará falta incitar. Entonces, yo creo que el punto en el que en un foro como este se puede reivindicar es que es lo educativo dentro de la gestión del patrimonio imprescindible, vamos a decirlo, o esencial, en el sentido que es la esencia, porque nos ocupamos de procesos que tienen que ver con las personas, con la conexión de personas con aprendizajes. Aparte que hablamos la cuestión de la identidad. Yo me preguntaba en alguna ocasión si lo patrimonial no puede ser, voy a dar un pequeño pasito más, un planteamiento teórico general para entender la educación. No sé si me estoy explicando. No es la educación patrimonial, es el concepto de lo patrimonial, de conformar referentes, como vamos a decir, un modelo, un planteamiento educativo que explique o que pueda fundamentar toda la educación, porque al final son procesos de conformación de identidades, de construcción de conocimiento. O sea, si la esencia de lo patrimonial en el fondo no se puede transferir a todo lo educativo. O sea, es darle una vuelta más, en un ejercicio de reivindicación también, ¿no? Pero es que el ejemplo que has puesto tú con la muralla es una evidencia de que probablemente sin esa, o seguro, ¿no?, sin esa intervención educativa se hubiera destruido. Entonces, ya es que no es instrumental, es que es esencial. Ya quizá tiene ese carácter, no sé, transversal, que atraviesa absolutamente todas las demás. La conservación del patrimonio, y ya cada vez hay más propuestas en este sentido, necesita lo que ellos llaman la concienciación. La concienciación no es otra cosa que lo educativo. Es que, claro, educación es verdad que a veces nos suena a formar. Y luego, para que no nos pase eso, igual resulta que en Galicia es el ámbito, digamos, con mayor número de propuestas, más potentes, más centradas, por ejemplo, en el planteamiento identitario, que recuperan la memoria, por ejemplo, inmaterial. Y no lo sabemos, porque eso necesita una mirada atenta en la que haya personas trabajando, buscando, poniendo en común, dando a conocer, o sea, esa idea de visibilizar la educación patrimonial. Porque de repente dices, jolín, pero si en el colegio de ahí no sé dónde, llámase foro, llámase una red, llámase que se generen propuestas de innovación, que den lugar a un concurso, a lo que sea, pero ese ejercicio yo creo que se puede reivindicar como eso, como transversal. Con eso cambia todo lo demás, porque es la única vía que tenemos para cambiar los intereses, necesidades y demandas de la sociedad dentro de 20 años. La conservación, a ver, no tiene eso, tiene otras cosas, pero por sí sola no va a poder cambiar el interés de una sociedad, esa parte de socialización a través del patrimonio, ¿no? Y ya vamos poco a poco mirando más hacia arriba. Por eso a mí me ha parecido que aquí hay una mina. O sea, se habla poco de esto, del patrimonio como elemento clave en la socialización, y no al revés.
que es como veníamos tratando. Entonces yo creo que aquí habéis dado un giro más. Me parece que aquí hay una mina, de verdad que... Y luego la diferencia entre sociedad y ciudadanía. Esto también, en sociología del imaginario, por ejemplo, lo han trabajado muy bien, pero esto es clave, porque sitúas a la gente como parte de un conjunto con posibilidad de actuación, y eso es, creo que aquí también está muy bien, digamos, muy bien tratado. Vale. Rebeca, hai cuestións pendentes no chat. Sí, temos que cortar porque é tarde, hasta 3:30 temos que estar de volta. Bueno, moitísimas grazas, Soraya, e a todos. Seguimos pola tarde? Sí, Vale. tú y continúes.